O seguinte punto é o expediente 2214 de 2020. O seguinte expediente é o 2214 de 2021 en relación á petición que fixeron os veciños da parroquia de Madarnás solicitando que o Concello asumise o que é a xestión da auga a nivel de parroquia. Está dictaminado favorablemente na comisión do outro día cos votos de PSDG, a excepción do resto dos grupos, se non recordo mal. Nada, está informado. O informe xurídico manifesta que en principio é un servicio que é obligatorio, que se ten que asumir polo Concello. Por tanto, o informe favorable. Despois vai no expediente tamén o que é o informe de feito por Viacua. Bueno, basicamente é un tema que sabedes que as augas sempre as leva normalmente unha ou dúas personas en cada parroquia. E, bueno, pois neste caso a persona que a levaba despois de levala 20 anos e agradecerlle dende aquí, dende o Concello, o traballo feito en interés da comunidade, un traballo desinteresado e, dende logo, encomiable, pois non hai que nos releve e os veciños solicitan que se faga cargo o Concello do suministro dun ben que, como recolle a legislación, os concellos están obligados a prestar e a dar. Basicamente o que se aproba pois é eso, o que se presenta, vamos. Ten a palabra Sofía, a portavoz do BNG. Gracias, alcalde. Bueno, pois neste expediente, como ben decía vostede, recollese a petición dos veciños da parroquia de Madarnás para que o Concello se faga cargo de xestionar as instalacións, os sumidouros, bueno, todo o ciclo da agua. Agradecer, por suposto, a todos os veciños, tanto da parroquia de Madarnás como do resto das parroquias que se están encargando da xestión da auga, porque é algo, bueno, moi latoso, teñenlle que dedicar moito tempo e, bueno, pois fano de maneira altruista. Neste expediente vemos que o acordo dos veciños tómase en xaneiro de 2016 e yo trasladan así, como di no informe, yo trasladan así o Concello. É dicir, fai 5 anos que os veciños solicitaron que o Concello se fixera a cargo. Bueno, un dos motivos polos que eles pedían que o Concello se fixera a cargo é porque había problemas de seguridade no tratamento da auga e non se podía garantizar a salubridade do servizo. Menos mal que sí se debeu garantizar, porque despois de 5 anos pois non quedaría un veciño de pé. Bueno, o servizo da auga é un servizo obligatorio que debe prestar o Concello, así o di a Lei de Bases no artigo 26, e, bueno, penso que debemos facelo así. Ahora, teño unha serie de dúbidas que vou a manifestar neste primeiro turno no informe de Viacua, que na disponibilidade do recurso di que, bueno, ten dúbidas e pode chegar a ser insuficiente, pero non o sabe, porque unha vez que se comeza a xestionar o servizo, podrá saberse con maior exactitud. Por certo, máis documentación en castelán, debe ser que Viacua non traballa en galego, pero si cobra do Concello. Entón, o depósito non dispón de contador xeral de saída, entonces, bueno, os cálculos entendo que son bastante complicados de facer, non? Si non hai un contador. Despois, o estado das instalacións de saneamento no punto 3.4 di que se desconoce o seu estado actual, que non existe rede separativa de pluviais e tamén di que non existen depuradoras nin fosas sépticas, non? Que as aguas residuais son conducidas por gravedad hasta o Carballiño e tratadas en Laedar do Arenteiro. Como se vai a facer isto a partir de agora? E despois, no balance económico da explotación, di que o Concello vai a ter que abonar anualmente 8.121,78 euros para compensar o desequilibrio do balance. É só ese primeiro ano ou nos posteriores, porque no anexo aparecen analíticas do primeiro ano, despois do primeiro ano, mantemento do primeiro ano, mantemento despois do primeiro ano. Entón, bueno, sería importante aclaralo. E por último,
xa que aparece expresamente aquí, neste punto que en la nueva concesión, en el caso de mantenerse la externalización del servicio, deberán, sabemos algo de cómo se vai a prestar o servizo unha vez remate o contrato da agua. Neste primeiro turno nada máis. Moitas grazas. Gracias, Sofía. Bueno, gracias. Bueno, isto esencialmente ten un debate relativo, porque se os veciños non a queren gestionar, o Concello ten que gestionar, aí non vamos a entrar en ese debate. Damos por sentado que os veciños saben, e aproveito creo que tamén para interpretar unha afirmación que fai a compañera do BNG, que o Concello só paga o diferencial dos 8.000 euros o primeiro ano. A partir de aí teñeno que pagar os veciños. Por lo tanto, o que é importante é que os veciños de Madernás sepan que se lle encarece a agua a partir do ano que ven o 50%. Viñan pagando sobre 16.000 euros, agora teñen que pagar 8.000 euros máis para o mantenimento, para ir a un equilibrio de costes, que é o que manda a lei, que a agua non pode xerar nin beneficios nin pérdidas. Ben, a pregunta é, entrando en isto, por canto tempo se lle concede o aproveitamento ou a xestión da agua a Viacua? Por que digo isto? Porque a xestión da agua en Carballiño só ten unha palabra que a defina: caótica. Caótica é caótica. Eu aproveito para ver se nos pode botar un pouco de luz o secretario, o alcalde, o concelleiro de infraestructuras. Nós como grupo intentamos saber hasta cando temos a concesión administrativa de aproveitamento do río Arenteiro o Concello do Carballiño. Bueno, según os datos que nos entregou o Concello, que é dicir, ou non ten outros, ou se os ten non nos os entregou, esta concesión leva caducada 13 anos, según o que temos nós, 13 anos. Eu vexo que o presidente da Confederación non sale do Carballiño, a mí pareceme ben, que veña por nun deses viaxes. Habrá que aproveitar para dicirlle, oiga, cae do meu, cae da maior. A maior é, temos concesión administrativa, non a temos. Segundo dato de reflexión que lle plantexo ao alcalde, que lle plantexo aos concelleiros do Partido Socialista e que lle plantexo aos concelleiros do Partido Popular. Se hubiéramos aprobado a mancomunidade de aguas, nós xa non poderíamos, en esta corporación, estar facendo isto. Porque xa habríamos delegado en un ente extramunicipal a xestión do principal recurso público do Carballiño, que é a auga. Por lo tanto, me permiten que o diga como sinto, perder a concesión da agua e a xestión da agua ao Concello de Carballiño, primeiro é unha traición a todos os carballiñeses. Non se lle pode quitar o principal recurso público que ten. Segundo, é absolutamente innecesario. Non é unha condición sine qua non para que se non se dá isto tal. Terceiro, os que durante os próximos 20, 30 anos estén elixidos por o povo aquí non van ser os donos da xestión da agua do Carballiño. Van a ser esa mancomunidade Maside de Carballiño en función dos intereses de Maside e de Carballiño. O sea que Carballiño non vai a defender a súa xestión de agua el solo. Vai a depender se lle vai ben a Maside ou non. Porque explícitamente se dice en ese acordo que non se pode adoptar decisións unilaterales que teñen que ser bilaterales, incluso na disolución da mancomunidade. Por lo tanto, eu lle pido aos concelleiros de Carballiño, independientemente, e aproveitando que estamos falando de aguas, independientemente de que, por suposto, vamos a votar a favor de isto e tal, que pensemos un pouco se é xusto que por primeira vez na historia de Carballiño o Carballiño non sea quen de xestionar as súas aguas, as súas concesións, os seus mantenimentos, directamente por os ciudadanos elegidos por aquí. Porque nin o Bloque, nin o PP, teóricamente, nin o PSOE, se fora parte da oposición, non vai a formar parte dese novo órgano. Ese novo órgano non é municipal, é supramunicipal. E é o que vai a decidir a quen lle damos a xestión da agua aos próximos 20 anos. É o que vai decidir a quen lle damos a xestión das nosas depuradoras.
é o que vai a decidir se están ben xestionadas ou mal xestionadas. E a miña pregunta é por qué? Por qué? Por qué? Ollo, eu anticipo un detalle con toda a tranquilidade que non ven a contar moi tangencial. Eso acaba no xudgado, xa vos lo dito a todos. No xudgado. Nos recurriremos hasta o último argumento xurídico para tratar de que Carballiño e os seus cidáns non perdan o control do principal elemento público que ten un pobo, que son as súas augas. E calquera outra decisión, que a min me parece que non está clara, o que indica é que hoxe algo tan sencillo como que unha parroquia, mañá serán os de Pol, pasado serán outros, e que temos que dependernos do que diga Maside para xestionar a agua de Madernás, ou do que digan os de Pol, entendes? Que diga Maside sobre Pol. Non, por favor, pensade que nós estamos aquí coyunturalmente, dentro de uns anos non estamos, e non lle podemos deixar ese morto a todas as generacións que se nos vayan encima. Por tanto, perdona de disquisición, Paco, lle pediría claramente, se nos podes decir, está claro que só temos concesión administrativa caducada desde fai 13 anos? Pregunto. Esa é a realidade? É a realidade, sí. Xa saliu no pleno pasado. Pois a Confederación Hidrográfica que te multa hasta por mexar nunha esquina do río, que teña 13 anos de maneira irregular a concesión dunha gran parte do caudal de Carballiño, a min, a verdade, me fai alucinar. E que os servicios xurídicos de Carballiño estén tan tranquilos, sabendo que temos caducada a concesión administrativa das aguas de bebida, pois a verdade é que me fai tamén alucinar. Por lo tanto, os veciños de Madernás, solo decirlle a verdade, que sepan que van a ter que pagar un 50% máis, tamén é certo que seguramente terán un servicio máis profesional, máis acaído e máis garantista, por así dicilo. Pero cos datos que dá o alcalde e co que temos na cabeza, creo que hai que facer un pleno monográfico e poñerlle en orden a este pueblo a xestión da agua. Aguas de bebida, aguas residuales, eso sí que é urxente. Eso sí que é urxente, que está caducado fai 13 anos, e non o pliego raro do Parque Municipal do Carballiño. Ricardo. Sí, vamos a ver. Eu entendo que o que se trae aquí é precisamente a aceptación polo Concello da cesión das aguas de Madernás. Entendo tamén que iso é unha obligación do Concello e que non podemos decir que non. Posteriormente, según o informe do secretario, e leo textualmente, en el caso concreto de que se admitiese plenariamente la solicitud de aceptación de las instalaciones, será necesario inventariarlas, así como posteriormente modificar el contrato del servicio de abastecimiento de agua. O sea, neste momento non estamos falando da modificación do contrato con Viacua para a auga de Madernás. Por outro lado, no informe económico que presenta Viacua, fálanos de 8.121,78 euros anuais. Isto será todos os anos. Non sei se... Non é así. Sí, aquí pon anualmente. O primeiro ano ten un sobrecoste de adaptación das... Se vos fixades fai un... Isto que é, na nova concesión xa irá metida na concesión. Pero quen pagaría o diferencial? Pagarían os consumidores. Vamos a ver se facemos un pouco de... Cando salga un concurso xa vai metido como un servicio máis. O informe de Viacua dice aportación anual del Concello a Viacua 8.121,78. Isto é todos os anos. Vale. Isto non significa que os veciños de Madernás se lle vai a subir a agua. Os veciños de Madernás pagarán a agua conforme as tarifas de calquer outro veciño do Carballiño. Conforme a ordenanza. É así. Evidentemente. É así. E, por outro lado, volvo a repetir, non estamos falando do contrato, da modificación do contrato con Viacua. O que se pido é que cando ese tema se faga, non se pase polo estudio económico de Viacua, senón que o Concello de Carballiño, para a modificación da concesión vixente neste momento, que xa se fará unha comisión que habería que facela, se faga o estudio económico correspondiente para conservar o que se chama o equilibrio das prestacións sobre o contrato suscrito inicialmente con Viacua, de forma que nin Viacua sufra perxuicio por isto, nin o Concello de Carballiño sufra perxuicio por isto. Serán 8.121 ou será o que sexa, chegado o momento. Pero veciños de Madernás teñen que saber
saber que van pagar a auga como calquera outro veciño do Carballiño, conforme as mesmas tarifas por metro cúbico e a tarifa progresiva que está hoxe vixente no Concello de Carballiño. En canto a outro tema que falaba o portavoz Desco sobre a mancomunidade, xa tuvemos tempo de falalo, pero entendo tamén que non se refire a todas as aguas do Carballiño, sino que se refire á captación que dá solamente para Carballiño e Maside. Entendo que é así. Entendo tamén que non sei cal é o estado real da concesión de aguas do Carballiño, se tamén leva caducada 13 anos, porque xa me deixa preocupado o alcalde cando di que leva caducada 13 anos. O resto de captación que ten o Carballiño para o servicio á xente, para beber, está caducada tamén. Que é ese? Está caducada... É o único. Só hai unha agua que se colle do Arenteiro. Solamente esa concesión. Só hai a captación Solamente do esa Río concesión. Arenteiro. Vale. Por parte de Confederación. Madarnas ten a súa, Pol ten a súa, pero para o povo... Para o povo solamente hai esa concesión. A de o Río Arenteiro. Ben, entonces, entendo que chegado o momento da concesión de aguas, haberá que cumplir o que se falou aquí nese momento, que o contrato da auga do Carballiño vai non sacar o Carballiño, non o vai sacar a mancomunidade, non? Foi o que se falou. El que non ten... Ben. Sí, na primeira intervención... Que Carballiño non ten concesión. Por favor. Bueno, perdón. No, é que senón non liamos. Vamos a ver, unha cousa é a concesión da captación coa Confederación Hidrográfica e outra cousa é a concesión do contrato do servicio de auga que si o ten o Carballiño suscrito con Viacua. Pero quen ten que dar o contrato de agua é o titular da captación. Efectivamente. O titular da captación non é Carballiño, é Carballiño e Maside. No. E habrá que facelo conxuntamente, recordo. Neste momento, o sea, neste momento é o Carballiño cunha concesión caducada, se non entendo mal. Vale. Bien. Nada máis. Bueno, vamos a ver, vamos por partes. O número de usuarios son 62, de acordo? Un pouco por la disponibilidade do caudal que preguntabas ti, Sofía. Hoxe estáse consumindo eses 62 consumen veñen aí os litros e estímase que é un 60% da auga que se dá captado, de acordo? O que din que, bueno, que pode ser mellorables os motores e incluso a propia captación. É importante ter claro que esta concesión ten un permiso da Confederación Hidrográfica Miñosil que lle diu a comunidade de veciños de Madarnás para que poidan explotar esa auga. Non ten nada que ver co Río Arenteiro nin que a captación. É unha concesión específica, vale, que ten os veciños como teñen os de Paciños ou como teñen os de Pola. Pagar no informe de Viacua onde ven o estudio dos usuarios, se vos fixades, bueno, tamén ven aí o que son as tarifas. Aquí o que se vai a pagar, os veciños de Madarnás van a pagar como calquera veciño de Carballiño. Sabedes que temos unha ordenanza pois na que se recolle precisamente esa cuestión. Pois consumo ata de 10 metros cúbicos mes 0,35, de 11 a 20 0,53, vale, o que é a ordenanza, é o que van a pagar eles. O estudio é un estudio feito por Viacua en base a esos, porque son os que teñen en este momento a concesión. Unha vez que se saca un novo concurso de auga que non ten nada que ver ca captación, para que vos fagades unha idea, dende sempre a captación do Arenteiro era de Carballiño e Maside, sempre foi, Maside tiña o 15 e Carballiño 75, e Maside ten unha xestión propia e o Carballiño tena privatizada dende sempre. Hai que diferenciar moi claramente captación de xestión, vale? A captación sempre a tuxemos en conxunto e cada concello actúa a súa maneira. En canto... En canto a dar do Arenteiro, que preguntas, evidentemente, bueno, pois sí, vai por gravedade e chega a parroquia de Veiga e engancha co que é o Edar do Arenteiro. Hai dúas Edares aquí, a do Arenteiro e a de Partovia. Basicamente, a rúa principal é a que pa un lado e pa outro, de acordo? Digo, a que volta, pa un lado e pa outro. E si, vai, está conectada e, bueno, é unha instalación relativamente moderna. Se lixedes o estudio, todo o que son o abastecemento é PVC e co cal, bueno, quer dicir que é dos anos 90 pa diante e o saneamento igual. Entonces, bueno, aí o que din o estudio é que parte que de entrada está bastante ben. E o que se hai un coste importante
E o primeiro ano, basicamente, derivado de persoal, que aquí hai que agradecer ese traballo desinteresado que facían os veciños e que, evidentemente, cando fai unha empresa costa, e tamén, bueno, basicamente, cuestión de mecanización do que é o sistema técnico da captación. Basicamente, alarmas de cloración, que non hai, o cal che chegaría ao móvil ou che chegaría ao ordenador ou o sistema que utilicen unha señal de que está sendo deficitaria a cloración e permitiría, bueno, pois pola, subir arriba ao operario e arranxar os problemas que teña. Entonces, basicamente, bueno, pois o que se trata é de que quede claro que eles van pagar como paga calquer Carballiñas por ordenanza e que é unha captación independente totalmente do que pode ser o arenteiro e a captación do arenteiro, e que o que piden eles é que se faga cargo o Concello. Entonces, basicamente, é do que se trata. Empezou, bueno, o tempo, a entrada, se te fixas, Sofía, que hai unha cronoloxía, a petición foi no 16, hasta o 18 eles tampouco entregaron toda a documentación dos estatutos, o número de usuarios, digo, se ves un pouco as datas, e o informe de Viacua é de abril de 2020, quero dicir que é un proceso relativamente longo, e hai que agradecer o ben organizado que tiñan os servicios de Madarnás, porque tiñan o consumo de cada veciño, como vedes, etcétera, que moitas comunidades non teñen. Hai moitas comunidades de parroquiais que non teñen nin contador. Madarnás foi das primeiras, o cal lle permitiu tamén facer un control máis racional da auga. Non é que cobraran pola auga, ainda que tuveran contador, pero si lle permitía saber como eran os consumos en cada casa. De acordo? Entón, basicamente, iso é o que aprobamos aquí. Ten a palabra, Sofía. Bueno, estando a favor, non, de que o Concello se faga cargo deste servizo, evidentemente, penso que, bueno, tanto no abastecemento como no saneamento, e sobre todo no saneamento, porque parece ser que é o que máis deficiencias presenta, pois creo que debemos apostar, non, por unha política de aguas que cada vez sexa máis exixente a favor da conservación do medio ambiente, porque sabemos o problema que teñen as aguas pluviais cando non están separadas, as residuais cando van polo río abaixo, nunca mellor dito, e entonces, bueno, oye, que a auga é un recurso limitado e é un ben de primeira necesidade, non? E entón, bueno, debemos aplicar políticas de aforro de auga e de reciclaxe e de reutilización e bueno, se ainda non sabemos nada que vai a pasar co contrato da auga, co servizo, como se vai facer, pois seguiremos agardando. E nada máis, moitas gracias. Gracias, Sofía. Sí. Eu creo que os veciños o que máis interesa deste debate, falo dos veciños de Madarnás, é aclarar unha cousa que eu tampouco a teño clara, a ver se conseguimos aclararla. Os veciños hoxe pagan unha cuota. Ou hasta hoxe pagan unha cuota. En a cuota que claramente é inferior á cuota que lle vai a xurdir cando lle apliquemos a tasa de agua de Carballiño. Hai un diferencial. Pagan X, agora van a pagar X máis Y porque actualizar. A miña pregunta é, está claro que o primeiro ano ese diferencial de costes o paga o Concello de Carballiño? Pregunta clave. A partir deste primeiro ano, os veciños de Madarnás teñen que pagar íntegramente a tasa municipal de Carballiño? Se ese é o caso, non é que o Concello pague 8.000 euros de diferencia todos os anos. Pagará 8.000 euros hasta que os veciños se lle aplique a tasa municipal como a todos os carballiñeses. Eu pido que aclaremos eso porque é importante para saber se van a pagar máis ou non. Cuidado, eu non digo que non teñan que pagar máis, porque a agua é a agua, e tal, pero é conveniente que eles sepan a decisión que toman, non? Entón, como Perea insiste, digo, porque tamén hai un pouco de confusión aí, en que anualmente o Concello satisfará a diferencia, eso senta un precedente moi complexo, porque se ti pagas, primeiro, dudo que sea legal, porque a tasa ten que ser coste-gasto, entón, é mellor aclarar ese tema, Paco, se podes, porque é fundamental. E, por demais, eu solamente un tema que tamén é tangencial. A concesión
de aguas, actualización da concesión de aguas, de gestión de aguas. A miña pregunta é, Paco, se hasta ahora o tiñamos separados Carballiño e Maside, de que o aproveitamento é conxunto, por que non o podemos seguir facendo igual e non nos metemos en líos? Ben, aí nós estudiaremos xurídicamente e, insisto que, buscaremos a fórmula de tratar de garantirlle aos veciños de Carballiño que a súa agua é súa, que a súa xestión da agua é súa e que non depende de outros concellos que hoxe pode ser unha xente maravillosa, pero mañá pode xurdir un conflicto de intereses. En todo caso, nós vamos votar a favor do tema de Madernás. Se agradecería que pudéramos explicar quen vai a pagar ese diferencial de agua e nada máis. Ricardo. Sí. Bueno, o que eu entendo sobre este tema? Os veciños do Carballiño pagan a tasa da auga que está aprobada polo Pleno. Por ordenanza. Desde o momento que se incorporan os veciños de Madernás van pagar a tasa de agua que está aprobado polo Pleno, exactamente o mismo. Se no contrato de concesión de aguas do Concello do Carballiño con Viacua existen diferencias sobre o suscrito inicialmente, sobre o inicial por a incorporación das aguas de Madernás, pode salir unha diferencia a favor do Concello do Carballiño ou a favor de Viacua. En ese caso, haberá que modificar o contrato para que se pague dunha maneira ou de outra, para que un lle pague a outro e se conserve o mismo contrato que se fixo no seu día. Entendo que é así. Entendo, polo tanto, que os veciños de Madernás poden estar tranquilos que van pagar agua como calquera outro veciño de Carballiño. É certo que na concesión de agua hai que conservar ese equilibrio entre o gasto e entre o gasto e o que veñen pagando os veciños por elo. Pero entendo que eso se refire a todos os veciños de Carballiño e non parroquia por parroquia, como non se refire tampouco casa por casa. Entonces non hai que mirar o coste de cada un dos veciños, senón o coste xeral. Por eso se produce ese diferencial. Entendo que eso sí, hai que estudialo ben, e cando se modifique o contrato, saber se ese diferencial existe ou non existe. Pero, bueno, penso que non é o xeto deste pleno, senón que será o xeto da modificación do contrato posterior. Por lo tanto, xa anuncio que nós vamos a votar a favor, primeiro porque é unha obriga legal do Concello do Carballiño asumir as aguas de Madernás, habendo solicitado iles, pois non queda outro remedio que facelo. E máis adiante xa se discutirá se estes cálculos económicos que se fan para a modificación do contrato con Viacua son correctos ou non son correctos. Nada máis. Ben, bueno, basicamente, insistir en que van pagar pola ordenanza igual que calquera veciño. Evidentemente o equilibrio, como ben sabes, pache global a nivel concello, hai parroquias nos que pode ser deficitario, bueno, porque son poucos veciños, pero equilibrámoslo todo a nivel concello. De feito, por eso pagamos pola auga, o que pagamos. É verdade que este concurso, esta adjudicación remata este ano, en marzo do ano que ven, e que hai que sacalo a concurso. Aí, evidentemente, nós vamos a seguir igual. Maside terá o seu modelo que o ten municipalizado, leva dentro do Concello, e nós optaremos, xa o dixemos, por un modelo de empresa de xestión, evidentemente. En canto ao cobro, bueno, pois que quede moi claro, porque ademais así ten que ser, que vai ser as tasas como calquera veciño, en función do consumo que vayan tendo. O que demostra isto, bueno, pois o valor que ten as comunidades veciñais e determinadas personas en determinadas parroquias que precisamente se esa auga antes, bueno, pois para que vos fagades unha idea, o que tiñan era unha tasa común que pagaban todo ano cada veciño para cuestión de mantenimento. Por qué? Porque todo o que é man de obra, todo o que é ese traballo desinteresado do presidente, neste caso pois de Adolfo, pois está aí, non se cobraba e se facía. Entonces, bueno, nós evidentemente votamos tamén a favor porque é unha petición dos veciños da parroquia de Madernás. Votos a favor? Bueno, unanimidade. O seguinte expediente é o 2214-2021. O xeto deste... É o 2693-2021. En relación ao convenio co Regato do Barón, aquí o xeto do convenio é facer melloras no saneamento. Realmente o convenio polo xeto que ten non teria que vir ao pleno, pero ven ao pleno principalmente porque como é un convenio bianual que ten
gastos en 2 anos distintos, o primeiro ano sería inferior aos gastos que se van a facer no segundo ano, de tal maneira que se superan o que serían os porcentaxes de gastos plurianuais. Realmente o que se propón ao pleno é superar as bolsas de gasto recollidas no artigo 164 do texto refundido de Facendas Locais. Ditaminouse favorablemente foi por urxencia a comisión do outro día. Ben, este sí que foi por urxencia. Sí, perdona, por unha cuestión de orden que é moi importante, non? No expediente ven, ademais do convenio do Barón, unha adenda de modificación do Paseo do Río Arenteiro. Entendemos que vai en este punto? No, meteron no registro varios documentos e cando se abriuse o expediente se incorpora todo. O que realmente o Barón vai, o reato aí. Entón, entendo que a adenda non forma parte deste acordo. No, como meteron todos os documentos no mesmo registro, ao facer un expediente meteuse en... Entendemos entonces que non vamos a facer ninguna xestión. No, o Barón solamente. No. Da Confederación de Paseo do Río Arenteiro. Solamente o Barón. É o Barón. Bueno, conto vos rapidamente. Como sabedes, hai ali unha fosa séptica que recolle as augas de San Benito, Solana, de todo aquel barrio, que, bueno, pois está en mal estado, reborda detrás da casa do Martín Escallolista, que salía ali nos Prados. Entonces, basicamente, trátase de conectar eso co colector xeral do Barón. Hai que pasar por debaixo do río e é un convenio no que o 80% paga a Confederación e o 20% o Concello. Aquí apareceu un problema engadido que, bueno, pues, retrasou moito a cousa e que foi que, sabedes que é unha, ali chaman Llagrova, é unha minería romana, co cal, bueno, é necesario facer un seguimento arqueolóxico da obra a medida que se van metendo os tubos, por si aparecen materiais e cousas dese tipo. A obra en sí non ten máis cuestión, é conectar, co cal se eliminaría, faríase un bypass, eliminaríase esa fosa séptica, clausuraríase e xa iría directamente á depuradora de Partovia, vale? Sí. Ben, bueno, está claro, é sinxelo, non? Pero, se non entendín mal, vaise a suprimir, non? A derrubar a fosa séptica e vais a construir un colector na marcha dereita que traslada, isto pon o convenio, que traslada a marxe esquerda. Pasa por debaixo do río. O colector vai pola marxe esquerda. O que fai Sofía é pasar por debaixo do río, do leito, e conectar co xeral. Vale. A duración do convenio pon que son 4 anos máis outros 4 prorrogables. Home, eu entendo que isto é moi urxente porque, bueno, hai vertidos no regato. Entón, home, non quere decir que vayan botar 8 anos facendo a obra, pero... No, a obra é rápida. No, debería ser rápida, pero no convenio ven así, 4 anos máis outros 4 prorrogados, non? Entonces, bueno, parecenos non moitos porque os vertidos é o que pon no convenio, ou polo menos no que lin eu, non sei. O coste de 70.000 euros e dos que paga 56.000 a Confederación e o resto o Carballiño. E bueno, xusto se o comentou o Pachi que o da adenda non ten nada que ver ca entendo que non ten nada que ver co expediente do regato do Barón. Temos unha serie de dúbidas na cláusula 9ª e na 10ª que di poner a disposición outro texto en castelán, sumamos e seguimos, poner a disposición de la Confederación Hidrográfica los terrenos y las infraestructuras precisos para la realización de las obras. Cales son os terreos e as infraestructuras necesarias para a execución das obras? Vale, e o da venda neste primeiro turno nada máis, moitas gracias. Vale, bueno, o río Carrás sempre foi un dolor de cabeza para o saneamento de Carballiño, que afortunadamente se corrixiu. Para a xente que non recorda este pobo é que non recorda a historia de tal, este pobo é como unha curva onde a calle principal marca a parte máis alta, a cuenca do río Arenteiro vai ao lado dereito e a cuenca do Carrás ao lado izquierdo. O saneamento inicial do Carballiño
estaba pensado para levar todo para Godás. Por que explico isto? Porque trouxose por o Carrás casi un 40% do saneamento e no antigo matadeiro fíxose un tanque de tormentas desde onde se bondeaba por a carretera de Ribadavia hasta o Capri e dali por gravedad volvía a caer hacia o río Arenteiro. Ese proxecto inicial de fai moitos anos non funcionou xa desde o primeiro día. O primeiro día que enchufaron as bombas do Carrás e botou Carballiño 15 ou 20 anos recibindo o Carrás o 40% das aguas residuales sin depurar. Bueno, fixos a depuradora de abaixo. Hoxe que problemas lle quedan ao río Carraspaco, que por eso creo que era o momento para abordalos conxuntamente. Primeiro, a fosa séptica que está dando a Casa do Martín é fundamental, pero o que sigue contaminando claramente o río Arenteiro é o tanque de tormentas que está ali abaixo, que é claramente insuficiente. É un tanque de tormentas que cada vez que hai unha riada, automáticamente ese tanque de tormentas está pensado para que o que non dá collido a tubería se almacena ali e depois vai desaguando lentamente. Nin funcionan os filtros, nin funciona o tamaño, e mentras ese tanque de tormentas non se decúe, eu creo que o Carrás vai seguir estando contaminado. E depois nos plantexan outro tema, veciños da zona, que unha parte de Mesego do Cabo, cousa que eu non sabía, a través dunha tubería que eu non sei por onde vai xa ben, pero que vai desembocar no que era anterior finca da Lilí, aquela finca que está depois da casa do Manolo do Ferro, aquilo sigue vertendo directamente ao río Carrás, donde a mesma operación que se fai que a fosa do Martín, había que facela con esa tubería que ven de Mesego do Cabo. De Mesego do Cabo. Por lo tanto, eu creo que ese tramo, que é o tramo negro, por así decirlo, que é desde a carretera de Ribadavia hasta o Penedo, que é onde están entrando aguas residuales, eu creo que era o momento de abordalo de maneira integral, de abordalo de maneira para falar coa propia Confederación. En fin, estamos falando de cantidades de dinheiro realmente ridículas para o que son gastos de infraestructuras de saneamento e deixar tanque de tormentas, fosa da Casa do Martín e fosa da finca de Lilí feitas prácticamente. Entonces sí, podríamos empezar a pensar en que o río, unido á capacidade de depuración que ten a fosa a depuradora de abaixo, que é moi grande, si teríamos un río Carrás pois bastante saneado. Nos vamos a votar a favor, por suposto. Sí, ben, isto o que dixen xa, o que me preocupa é o prazo de 8 anos. Está claro que é unha obra que hai que facer, é unha obra que levan demandando os veciños da zona desde fai anos, desde fai polo menos 3-4 anos, se non recordo mal. Bueno, a excusa que pon hoxe o alcalde de que se hai por debaixo, eu creo que xa o tempo está máis que cumprido para facelo. O que si nos gustaría é que se lle aclarara aos veciños da zona en que prazo se van a executar estas obras. Porque, efectivamente, o prazo que figura no convenio é de 4 anos, prorrogable por outros 4. As disposicións que fai o Concello de Carballiño son por 2 anos. O primeiro ano, 2.000, co cual queda claro que este ano non se vai facer. E o segundo ano 12.000, o ano que ven. Nos queríamos que por parte do alcalde se comprometera a facer as obras entre este ano e o que ven, facer probablemente este ano o proxecto e levar a cabo a execución das obras o ano que ven, porque senón todo isto non ten sentido. Isto non é unha obra que poida estar esperando tanto tempo, nada máis. Vale. Bueno, pois, quero dicir, evidentemente é bianual, eu espero que se rematen este ano, pero como moito a principios de ano, eso é evidente. En canto a aportación da Confederación, bueno, fan o proxecto, fan todos os estudios que tamén non van neses 70.000 euros de coste real da obra. Nesta obra, Pachi, tiña algo de razón Sofía cando dicía que pola marxen direita tamén iba un tramo. É dicir, aparte de ir o que vai directo, que pasa, metimos outro tramiño que trata de ir buscar precisamente esa, que non só ven de Mesego do Cabo, ven tamén daqueles edificios que xa se fixo baixando para a entrada do Penedo, sabes, que aquele edificio grande. Entonces, bueno, trataríase tamén, é dicir, teríamos o colector que engancha directamente e pola marxen direita iríamos recollendo toda esa porquería. O tema do tanque de tormentas están estudiando, ten certa complexidade porque prácticamente hai que demolelo a facelo inteiro. Ten un problema de, como ti ben sabes, que fuches o que xestionaches
e conseguiches que se fixera a obra, como ben sabes, bueno, pois había un problema de cotas, co cual, bueno, están estudiando porque é un dos elementos clave. E outro elemento fundamental é nas obras da avenida da entrada da carretera de Ourense, todo o que é o colector aquel que ven de 25 de xulio e o propio colector da avenida de Ourense, pois desemboca ali nunhos prados tamén sin conectar. Aí no proxecto da estrada de Ourense precisamente volve a acontecer o mesmo, vaise pasar por debaixo do río para leválo ao lado a marxen direita que é por onde vai o colector. Co cal, bueno, eu creo que con esas actuacións quedaría prácticamente saneado que é o Carrás. Podemos ter algún problemiña puntual, pero bueno, eu dende logo creo que arreglando estes 4 elementos prácticamente queda saneado, vamos, non sei, pode haber algunha cousa puntual ou algunha ruptura en algún momento, pero xa digo, este de Ourense é importante, a estrada de Ourense é mesmo diante do día, sale ali, e se conseguimos xa meter neste proxecto a fosa séptica e Mesego do Cabo, quedaría esa parte e logo hai que abordar o tanque de tormentas que xa vos digo que a Confederación xa está estudiando a ver que posibilidades hai. Entonces, bueno, basicamente eso é o que se aproba nesta moción. Non sei se queredes... No, anunciar o noso voto a favor e... Pois, votos a favor. De unanimidade.